que temos desde abogados até médicos, pasando por taberneiros, por zapateiros, por obreiros moi curtidos nas loitas sindicais, por unha gama de oficios moi ampla. A esta xinea pertence o noso autor, Manuel Ribeiro Loureiro. O que quero subliñar non é un perfil laboral determinado, senón o que é máis interesante do noso autor, como de toda a tradición clásica galega, coa cal eu penso que ele entronca perfeitamente, tamén no que hai de self-made man, de autodidactismo, de autoformación necesaria. O que quero subliñar, digo, é algo fundamental, e é que todos estes autores, a diferenza de moitos actuais, iso sí, teñen unha carga de coñecemento enorme, empírica, do país, moi viva, moi documentada, é dicir, é unha carga cultural enorme, non só libresca, ou non só por vía, digamos, cultural, no sentido convencional ou mesmo culturalista, senón moi arrentes do chao. Por tanto, hai iso que, de unha forma quizáis algo pueril, continuamos a denominar riqueza de idioma, que non é outra cousa máis que un coñecemento, como digo, cabal da realidade sociolóxica, da realidade antropolóxica mesmo, ou económica, ou psicolóxica, e, por tanto, unhas capacidades de desenvolveren para todos nós, leitores, mundos de ficción en calquera dimensión moi positivos e moi valiosos. Entón, todo isto transparece na biografía ou na bibliografía de Manuel Ribeiro Loureiro. Nace aquí na Coruña en 1933, estaba agora facendo o cruzamento de datas, o 33, fica orfo de pai, non morreu que o mataron, dicía a súa nai en voz baixa en 1936, aos 10 anos deixa a escola, incorpórase ao mundo laboral xa a esta idade tan temperá, pode el falarnos dos salarios que lle daban a aquela altura, embarca en pesqueiros, migra a Uruguai, ten tempo e oportunidade de retornar á altura do golpe militar neste país, en fin, é un dos cofundadores aquí xa, e enlazo directamente cos meus recordos e co meu coñecemento da Asociación de Escritores en Lingua Galega, e quero comentar que sempre estivo a dispor de cantas demandas, de cantas peticións e mesmo de cantos labores, ás veces algo pesados, lle encomendamos. Eu lembraba onte, preparando esta breve presentación, dunha axuda que ele nos emprestou e que nos deu a vida no seu momento. Viñeron visitarnos unha delegación de escritores soviéticos. Emprego este adxetivo porque existía aínda a Unión Soviética constituída como tal, e viñan acompañados de Ludmila, unha intérprete que era a única que falaba español, entendía tamén ben o galego, con ela non había problema. Mais os enormes, e digo enormes porque eran dun poderío físico moi considerable, escritores que a acompañaban, non tiñan a menor idea, non podía haber con eles comunicación ninguna, agás en ruso. E non eran rusos, ruso era só un, despois xeorxiano, pareceme recordar, ucraíno tamén, en fin, mais, claro, eles posuían o ruso. De quen votamos Mao? Para acompañalos pola cidade, para axudarnos nos labores de hospitalares, de anfitrións de Cicerone, pois naturalmente de Manuel Ribeiro Loureiro, que coñece perfeitamente a lingua rusa, que traduciu literatura, ou coñecía, daquela desde logo, eles ficaron abrallados e admirados, porque o último que esperaban atopar, e non por descoñecemento exactamente de Galiza, que eles viñan moi ben documentados, mas non esperaban teren o relaxo aquí na Coruña de poderen falar tranquilamente e amplamente sen dependeren da
compañeira da camarada Luzmila, que era, claro, a intérprete obrigada sempre. Digo isto porque Manuel Rivero Loureiro traduciu da literatura rusa máis coñecida de autores clásicos ou menos coñecida, xa da moito menos coñecida aquí, de todo o período soviético, autores e obras, e, por tanto, como vedes, temos, en fin, un autor de noso moi variado. Tan variada como a súa trayectoria literaria. Cultivou prácticamente todos os xéneros, el xa nos falará agora, narrativa tanto adulta, como por así dicer, como infanto xuvenil, interveu en múltiplas obras colectivas, ten intervención no teatro, ten poesía, ten tamén escrita ensaística ou xornalística. Foi en tempos, non sei agora, un moi agudo e necesario cultivador da sección Cartas ao Director, e eu podría lembrar algunha moi significativa e moi emotiva, en épocas, desde logo, bastante difíceis e apuradas. En fin, que temos con nós un dos máis experimentados e veteranos escritores da nosa literatura actual, o beneficio e o exemplo é para todos nós leitores e agora escoitantes tamén, porque podemos tirar moito proveito e moita riqueza da súa intervención. Así que, Manuel, obrigada en nome de todos nós. Sabe que, aínda que o público é pequeno, é selecto, é moi receptivo, así que vaya unha cousa pola outra. Moitas gracias.